Perrunadas.com é unha web que naceu para facerlle a vida máis doada aos que gozan da natureza e dos paseos ao aire libre coas súas mascotas. Paula González, xornalista e activista das redes sociais, residente dende hai algún tempo na Ribeira Sacra, é a súa impulsora. Convive actualmente con 4 cans que integran o Comando G. Tanto estes animais como a súa dona son bons coñecedores de moitos roteiros por toda a comunidade e incluso algo máis aló. A Ribeira Sacra conta con varios percorridos excelentes para pasear con cans e que o tempo aglutinan recursos de grande interese para quen os acompaña. Unha delas é a Gran Ruta da Ribeira Sacra do Miño, acondicionada recentemente pola Asociación Veciñal do Sabiñao. As rutas que meto na web son rutas que poden ir os humanos perfectamente, por suposto, porque son casi todas homologadas ou señalizadas, pero que tento é dar sinais para a xente que va cos cans, sabes? Pois se tes ganado no camiño, se hai moitas aldeas, bueno, para que vayas atento ata os cans, ter cuidado, pero tamén para que os cans podan correr e ir soltos, non? O sea, que esas rutas que os leves se pasen o pipa. Ribeira Sacra, toda a provincia de Lugo en xeral, é un paraíso pasar cos cans porque casi non hai asentamentos humanos. Ola Dani, logo onde vas ca Bertolina? Pois vou xogar a erva porque fun antonte na rotativa para pronto rematar e de repente un coio na leira a rotativa me foi estragar. E claro, dixeronme que era moi moderno, que acababa antes dando gadaña, que eles que foron ca Bertolina non lles pasara nada e eu voulle dar gas a ver como turra. Despois do éxito que está a cadar o novo videoclip de Páramo Pictures na rede, con máis de 651.000 visitas en YouTube en apenas unha semana, a Bertolina está máis de moda ca nunca. O taboadés Daniel Moreiras é un dos culpables e despois do gran seguimento do Breaking Ball galego, a versión do tema Adrenalina de Wisin e Ricky Martin está a superar con creces. Dende o gran éxito que acadou o voso último vídeo, a Bertolina está moito máis de moda que calquera rotativa ou calquera cousa, non? A Bertolina está arrasando, a verdade é que nos colleu de sorpresa, como antes, pero aquí creo que multiplicado, non sei, por non sei canto, porque a verdade é que as visitas que tivemos na Bertolina en 4 días, para o Fertimón necesitamos 4 meses. A verdade é que estamos impresionados, sobre todo tamén moi agradecidos do cariño da xente, que é algo que nos sorprende moitísimo. Onde crees que está o éxito da Bertolina? O éxito da Bertolina e de todas as cousas que facemos supoño que é o humor galego, a retranca, non sei, simplemente o amor polo noso, que creo que todos nos sentimos identificados con iso. Sube la Bertolina, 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 sube la Bertolina. Os bombeiros do Parque Comarcal de Chantada, roupados por compañeiros de Monforte, Sarria, pero tamén de Ceas, Pontes e Santa Comba, levaron esta mañá ás rúas as súas protestas contra a empresa que xestiona estes parques. Os bombeiros levan meses con folgas e distintos actos reivindicativos buscando a sinatura do convenio colectivo coa empresa Natutecnia. A imposibilidade de chegar a un acordo nas sucesivas negociacións levou aos traballadores a concentrarse esta mañá ante o parque situado no polígono dos Acibros. Creemos que es importante que los ciudadanos sepan que este conflicto no se resuelve, no conseguimos un convenio que nos iguale al resto de parques y que supone eso para el servicio, para la atención al ciudadano. Os bombeiros denunciaron en varias ocasións que as condicións nas que ás veces están a realizar o seu traballo incumpren as garantías mínimas para prestar un servicio de calidade ao cidadán. Os traballadores do servizo percorreron a feira informando aos veciños da súa problemática e, segundo apuntaron despois, víronse bastante arroupados pola cidadanía. Os traballadores do servizo percorreron a feira informando aos veciños da súa problemática e, segundo apuntaron despois, víronse bastante arroupados pola cidadanía.
basicamente unha pasta semilíquida. Un dos actos centrais da 14ª edición da Festa da Carne ao Caldeiro de Castro en Carballedo foi un singular pregón que este ano correu a cargo dun veciño da parroquia de San Mamede, xefe dunha sección do ESRIN, un centro da Axencia Espacial Europea en Frascati, Italia. José Antonio Rodríguez ocúpase de procesar os datos que chegan do satélite de observación da Terra e actualmente traballa en 6 misións. Cociña no espacio non é gran cousa, pero é algo fundamental, porque nas estancias de larga duración e seguramente nas misións posibles interplanetarias é fundamental a comida e é un problema realmente serio. Despois do pregón da Feira da Carne ao Caldeiro celebrado o domingo en Castro, no municipio de Carballedo, os comensais comezaron a ocupar a carpa habilitada para o xantar. Na cita, que ten un percorrido de 14 anos, estivo presente a animación e a música, a artesanía en diferentes postos distribuídos a carón da carpa e os produtos da zona para acompañar o menú. Temos aproximadamente igual que o ano pasado. A pesar do cambio de data, que sí que já afectou un pouco, e a ponte, que consideramos que sí que afectou un pouco, pero en cargas temos aproximadamente as mesmas. A única diferencia é que non caemos no tema do Día da Nai cando se pospuxo a feira, e a diferencia é que hai moita encarga para levar para casas, ao contrario de outros anos que todo o mundo comía aquí. Pois o sagrego é cocer boa carne, boa cantidad e poñerlle cariño. É a nosa festa, non? É a festa de aquí do noso povo, é un orgullo, non? De que veña tanta xente, estamos orgullosos de traballar aquí. Está ben, sí, moi boa. Está boísima, non sei o que lle fan, pero está boísima. Mellor imposible. Ya lo creo. Sabe moi ben. Carai. A falar Francisco Rodríguez, que é o editor. Poucos faltaron a presentación de Testigo e Parte o pasado sábado en Taboada, o libro sobre a historia política de Galicia que viviu o exconselleiro Vítor Manuel Vázquez Portomeñe. Un persoeiro que foi máis que nada un veciño máis neste acto, ilustre, emotivo e arroupado polos seus. Despois do seu periplo por varias capitais galegas, Portomeñe deu un salto ao interior para non continuar a xenda sen pasar antes pola súa Taboada natal. A presentación en Taboada para min era algo absolutamente obligado, pero desde o sentimiento. Despois de facer a presentación solemne que fixen en Santiago no Paraninfo da Universidade, despois de pasar pola Coruña, despois de pasar por Lugo, a capital da provincia, decidín que non podías ir a ningún outro lugar que non fose Taboada. Porque Taboada é un municipio da naturaleza e donde un naceu sempre llegar do respeto e ao sentimento, isso é evidente. As instalacións da piscina climatizada de Chantada están abertas aos usuarios dende o luns. Despois da resolución do Tribunal do Proceso Selectivo de Persoal o pasado venres, o servizo arrancou de novo esta semana, pese a que ata mañá o pasado a auga non acadará a temperatura óptima para o baño. Dende o goberno local confirmaban esta tarde a ansia de reapertura despois dun proceso de municipalización que se alongou máis do desexado. En marcha está, por así decirlo, desde o sábado. Nos collemos o personal, tuvemos o José Castorlle unha reunión aquí con eles o venres pola tarde, e dicimos que era convinte que si podían o propio fin de semana se puxeran a traballar ali e poñer todo en orden para que estuvera en perfectas condicións e abrir o luns. De feito, a piscina abriuse onte. Nós non quixemos darlle publicidade hasta ahora, por así decirlo, para que aquilo estuvera en perfecto estado de revista. Vamos de pedir disculpas, sobre todo aos cidadáns, que a quen lles debemos o estar aquí, e que, bueno, pues a partir de agora, si pode ser, e podemos funcionar con moitos máis socios que tiñamos hasta agora, e si podemos incluso doblar os postos de traballo por si é necesario e os ingresos non lo permiten, e esperemos que a piscina de Chantada pues, funcione dunha maneira idónea, agora que a temos desde o propio Concello. A resaca electoral achega lecturas diversas dos resultados. A marcada abstención xeral reflectiuse tamén na comarca de Chantada, onde superou o 50% en cada un dos 3 concellos. Tamén se reproduciu aquí a debacle xeral dos partidos maioritarios PP e PSOE, que seguen a ser de todos os xeitos as forzas máis votadas no ámbito estatal e da nosa comunidade.
O triunfo dos populares a nivel xeral trasladouse desde mesas como esta de Chantada, onde obtivo 1.294 votos fronte aos 2090 dos comicios europeos de 2009. O PSOE, segunda forza no ámbito español e europeo, obtivo 619 apoios no municipio chantadino, frontes 1.143 das pasadas eleccións europeas. Os votos da esquerda e do nacionalismo gañaron forza co apoio á Alternativa Galega de Esquerda con 359 votos en detrimento do Bloque Nacionalista Galego, que obtivo 167, 336 menos que en 2009. A quinta forza en Chantada tivo tamén o nome da sorpresa electoral da candidatura Podemos, que no municipio de Chantada obtivo 183 apoios. En Taboada, cunha abstención de case o 58%, os populares tiveron o 44,24% dos votos, un total de 550 que tamén se traduce nunha baixada con respecto a 2009 de 337 votantes. Os socialistas reduciron case a metade dos apoios no municipio taboadés, onde recibiron 235 votos, 201 menos que nas anteriores eleccións ao Parlamento Europeo. O Bloque Nacionalista Galego supera nunha papeleta Ordeague no Concello Taboadés acadando 108 votos, 53 menos que en 2009. A segunda coalición repetiu o esquema de subida que se reproduce na comunidade. Podemos son a quinta forza con 39 votos. Para completar a fotografía da comarca, Carballedo chegou a Europa 640 papeletas do Partido Popular, unha importante caída para a formación que de todos os xeitos segue a ser a maioritaria con diferenza. No 2009 o Partido Popular tivera 997 votos en Carballedo, sumándose á tendencia xeral os electores restaron tamén aos socialistas 196 votos, acadando un total de 184. A terceira forza en Carballedo foi encabezada por Lidia Senra. A AG obtivo 70 votos e o Bloque Nacionalista Galego 42, sufrindo unha caída importante de máis da metade dos apoios con respecto aos pasados comicios. Podemos obtivo 21 papeletas. Belesar foi esta fin de semana a capital da Ribeira Sacra coa celebración da 9ª Feira do Viño e das Cereixas. O tempo respectou esta cita ineludible para os que a visitan por primeira vez, polo seu carácter singular, a súa afluencia non masificada, o contorno paisaxístico único e, como non, polos seus produtos. 4 adegas e varios colleiteiros de cereixa achegaron a excusa perfecta para unha fin de semana de troula e turismo nunha localidade dividida e unida polo Miño entre os concellos de Chantada e o Sabiñao. Belesar nunca cansa, o sea, o que ven unha vez sempre repite. Entonces aproveitamos que estamos aquí pois para eso, para darlle algo máis de pulo á zona. A zona ten que ser turística. Unha gran ledicia e ao mesmo tempo unha gran responsabilidade para facer este pregón. Esta é unha zona grande, bonita, non é cativa, é grande e bonita. Eu adoito a decir, por Lugo, que as portas do paraíso terrenal empezan aquí nesta zona. Ramón Porto fixo as honras para declarar a Francisco Varela Montes, da adega Condado de Sequeiras, e o concelleiro chantadino Manuel Diéguez. Para min é un honor este tipo de galardón. Bueno, me imagino que será por traballar para o turismo excepcional que temos e que vai a máis aquí nesta zoa. É unha feira que se dá onde se produce o viño, onde almacenan o viño, onde hai paisaxe e onde hai a paisanaxe de aquí. É unha maravilla a naturaleza. Solo o entorno xa merece a pena vir. Este viño está como nunca.